Moitas gracias por asistir a esta convocatoria. Fai aproximadamente 10 meses estábamos aquí facendo pois tamén unha comparecencia ante os medios para falar do autoaillamento do goberno municipal en materia termal. Daquelas falábamos de cal era a situación das dotacións e infraestructuras termais da nosa cidade. E o resumo pois era o habitual desde que Gonzalo Pérez Jácome é o alcalde da nosa cidade. Precariedade, desinterés, falta de planificación e ningún tipo de intención en cambiar a situación do noso termalismo. No caso concreto do espazo no que estamos neste momento, que é o complexo termal das Burgas, pois a situación era a que todos coñecíamos, non? A piscina termal que temos aquí a nosa esquerda, pois levaba 3 anos sin funcionar. O mesmo acontecía cos apartamentos turístico-termais, inda que xa non eran 3 anos, senón que eran 2 mandatos, 8 anos. O mesmo ocurría ca taberna termal, e tamén atopábamos pois con un espazo que tiña que ser un dinamizador cultural do casco histórico do Vic das Burgas, que estaba a funcionar en precario, que era o Centro de Interpretación Termal. Pois ben, 10 meses despois daquela comparecencia, a situación é máis ou menos a mesma, inda que en algúns espacios o grado de deterioro é todavía maior. Os apartamentos turístico-termais continúan pechados, sin funcionar, por tanto xa falamos de 9 anos, polo menos. O mesmo acontece ca taberna termal. No caso da piscina termal, pois ben é certo que a rehabilitación, a obra de rehabilitación foi recepcionada polo Concello fai 8 meses, na primavera deste ano, pero continúa sin estar operativa. Continúa pechada aos cidadáns e visitantes de Ourense. No caso do Centro de Interpretación, pois a precariedade manifesta e absoluta e faremos unha pequena referencia despois a ela, non? Bueno, no caso da piscina termal, pois o que todos nos preguntamos é por que, despois de levar a rehabilitación recepcionada polo Concello aproximadamente 8 meses, todavía está como está, sin que os cidadáns e os visitantes a podan disfrutar. Todo apunta que existen unha serie de deficiencias técnicas insalvables que impiden que esta instalación termal sexa aberta ao público con plenas garantías de uso. Deficiencias técnicas que xa se coñecían, polo menos eran de dominio público no Concello, eran coñecidas cando a obra se recepcionou, e a pregunta que nos facemos é por que o concelleiro de Infraestructuras, que era o que vigilaba o bo desenvolvemento da rehabilitación e, polo tanto, o encargado de recepcionar as obras, por que aceptou esa situación? Claro, a día de hoxe, unha pregunta engadida é por que, ou mellor dito, quen vai a pagar os gastos para que esta piscina, pois, evidentemente, poda estar en perfecto estado de uso e de revista e, polo tanto, ser aberta ao público con as debidas garantías. No caso do Centro de Interpretación, pois a situación, como dixen antes, é de absoluta precariedade. Lamentablemente non podemos acceder, como sería o lóxico, a estas alturas do día, 10 da mañá, e pudéramos comprobar o mismo que foron capaces de observar os visitantes a nosa cidade durante o ponte da Constitución. Se un se achega á piscina romana, eso que en algún momento entendíamos que era unha das xoias
do Vic das Burgas, pois atopámonos con un espazo totalmente abandonado, onde crecen as silveiras, onde hai maleza e auga estancada no fondo da propia piscina, e onde o Concello, o Goberno Municipal, pois ten absolutamente abandonada esa infraestructura, esa dotación arqueolóxica tan importante para Ourense. O máis grave da situación é que, claro, se un lee detidamente a Lei do Patrimonio Cultural de Galicia, pois atópase con que os propietarios das dotacións arqueolóxicas, neste caso o Concello de Ourense, son os responsables de velar polo mantemento, polo cuidado, tratar de evitar que o deterioro de esas infraestructuras pois podan acontecer e vayan máis. Pola nosa banda, entendemos que esta é unha situación que non pode continuar a desenvolverse así. Nos próximos días poremos en coñecemento da Consellería de Cultura, que é a responsable de Patrimonio na Xunta de Galicia, para que tome cartas no asunto. Pola miña banda, nada máis que decir. Respecto a esas deficiencias técnicas que xa se debían de coñecer, podes explicar se sabes cales son? Bueno, a verdade é que é un relatorio importante, pero hai unha cuestión que é básica para o uso desta infraestructura termal. E é que, bueno, o circuito térmico non está elaborado como tiña que ser feito, e, polo tanto, é difícil que a temperatura ao final no vaso, na piscina, supere os 36 grados, que é o recomendable, sobre todo no inverno, para que os cidadáns os podan utilizar con plenas garantías. Esa é a deficiencia máis importante, amén de outras moitas.